A criança é feita de 100. A criança tem 100 mãos, 100 pensamentos, 100 modos de pensar, de jogar e de falar. 100 modos de escutar as maravilhas de amar. 100 alegrias para cantar e compreender. 100 mundos para descobrir. 100 mundos para inventar. 100 mundos para sonhar. A criança tem 100 linguagens e depois 100, mas roubaram-lhe 99. A escola e a cultura lhe separam a cabeça do corpo. Dizem-lhe de pensar sem as mãos, de fazer sem a cabeça, de escutar e de não falar, de compreender sem alegrias, de amar e de maravilhar-se só na Páscoa e no Natal. Dizem-lhe de descobrir um mundo que já existe, de 100 roubaram-lhe 99. Dizem-lhe que o jogo e o trabalho, a realidade e a fantasia, a ciência e a imaginação, o céu e a terra, a razão e o sonho são coisas que não estão juntas. Dizem-lhe, enfim, que as 100 não existem. A criança diz, ao contrário, as 100 existem. Que tal? Moi boas, benvidos e benvidas ao Galiportus, o teu podcast, o único que une Galiza e Portugal voz a voz. Arrancamos hoxe co texto, co poema de Malaguchi, do 1997, As 100 linguaxes de crianza, un autor brasileiro escrito en Porto Alegre. Eu son Germán Estévez e hoxe outra vez dos estudios de Radio Ariz para falar neste novo Galiportus, neste voso podcast. Hoxe toca falar de educación, toca falar de educación infantil, toca falar de lingua, toca falar de futuro e temos dúas convidadas para celebrar convosco estas todas aprendizaxes, estas sabidurías moi boas. Rita Cid, que tal? Hola, moi boas, encantada de estar aquí. Hola, tamén temos aquí connosco a Lucía González, moi boas. Boa tarde, encantada. Rita Cid, xa directamente, e nai dun neno de 2 anos, gustoume moito como me dixo que a podía presentar, di que comeza a escola no ano que ven, no segundo ciclo de infantil, verdade, Rita? Sí. E di que está desbrzando ela para abrir carreiro nunha carballeira inzada polas silvas para que o fillo poida seguir usando a lingua que está mamando. Esta frase que te inspira tanto a razón de que ven, Rita. Pois é un pouco así, non? Agora cando as crianzas entran na escola, pois casi tes asegurado que van a falar castelán. Entón, pois hai que rozar carreiro para intentar que sigan mantendo a nosa lingua, non? E a hora de rozar ese carreiro, parece que te encontraches buscando un pouquiño as opcións para teu fillo a hora de escolarizalo, topacheste cunha alternativa interesante en Ourense, que se chama como? Pois vimos aquí a falar do proxecto Semente, non? Semente a nivel Galiza, a nivel nacional. En Ourense pois estamos aí traballando para ver si pode haber por fin un Semente Ourense que penso que é necesario, non? Que sería Semente, Lucía, así en grandes rasgos? Pois a Semente, para comezar, é un proxecto educativo que ten como principal obxectivo preservar a lingua galega nas crianzas nunha situación tan preocupante como a que temos agora. O último censo danos a información de que o galego xa non é a lingua maioritaria entre as crianzas, entón realmente temos que reverter esta situación. Lucía, polo que me contabas un pouquiño aí no off the record, eres unha das educadoras elixidas para comezar a darlle forma un pouquiño ao proxecto de Semente Ourense. Parece que está a cousiña a punto de botar a andar. Sí, temos pensado que en xaneiro se comece cunha apertura parcial e ir pois vendo como este proxecto pode aportar ás crianzas ourensás de arredores pois esa preservación da lingua.
Estamos, Rita, falando de que, para que non se entere un pouquiño de que vai a cousa, educación infantil de 0 a 3 e de 3 a 6, non? Os 2 ciclos. Realmente semente empeza nos 2 anos e xa hai 2 sementes, semente Trasancos e semente Compostela que teñen primaria tamén, o sea, ata os 12 anos. O sea, ata os 6 anos non sería escolarización obligatoria, esas 2 sementes xa teñen, pois, incluso a etapa de primaria tamén instaurada. Que atopas, Rita, como nai no proxecto educativo Semente? Bueno, varias cousas que para min son interesantes. O primeiro, que xa o comentamos un pouco, un espacio lingüístico seguro, non? No que as crianzas poidan falar a súa lingua materna sin complexos, non? Por dicilo de alguna maneira. Despois tamén é un proxecto educativo no que a crianza é o centro, non? Na que se valora a diversidade, a autorregulación, na que os cuidados son importantes, sobre todo na etapa de educación infantil. Logo, a metodoloxía, non? De integración no entorno, o coñecemento do noso, non? Un proxecto comunitario, asambleario, non? No que é horizontal, crianzas, escola e pais, non? E nais. E logo, bueno, tamén o carácter social que sin fins lucrativos que ten a semente para min é importante, a laicidade, non? E logo tamén o ratio, non? Que o ratio, pois, na educación pública, pois, é moi alto e é inasumible moitas veces para dar unha educación de calidade. Todo isto que nos comentas non está garantido na educación pública? É dicir, eu son pai, quero escolarizar os meus nenos, as miñas crianzas, e non topo máis ou menos a grandes rasgos o que tú estás xa comentando en calquera centro público? Pois en calquera cidade ou en calquera vila de Galiza non. Non, porque a maioría de nenos falan castelán. O sea, antes había un conflito lingüístico, agora xa non hai conflito lingüístico. Houbo unha perda, non? Unha sustitución da lingua propia. Entón, por moito que o teu neno fale galego na casa, logo ten un sentimento de pertenza ao grupo e vai abandonar esa lingua. O sea, eu non trouxen os datos, pero todos os datos están na mesa, non? E un neno pode tardar 15 días ou pode tardar meses, pero vai a cambiar a lingua propia. E logo tamén o que comentaba do tema de cuidados, de que a crianza é o centro, realmente moitas veces na escola pública, sobre todo en infantil, é bastante adultocentrista, non? Non sei que opinas, Lucía, ti dende outro lado, pero a mí ocórreseme agora o tema do cueiro, non? O cueiro é un proceso fisiolóxico, cognitivo e emocional que non se elixe, e é natural que un neno ata preto dos 4 anos pois non sea capaz de deixar o cueiro. Pois se lle exixe a nenos de 2 anos que entren na escola sen cueiro. O sea, se exixe unha operación pañal e que o neno chegue a setembro do primeiro ano sen cueiro. O sea, está claro que aí non estamos pensando no benestar das crianzas, estamos pensando en outras cousas, non? Que eso non se ten en conta. Sí, Lucía, non sei que che parece un pouquiño, tamén nos comentabas antes de comezar o programa situación particular túa, de como foi un pouquiño esa evolución, esa situación de verte sempre en desventaxa, de entrar falando a túa lingua e pouco menos que sufrir ese apartheid lingüístico. Eu, sin ir máis longe, os que temos algún ano máis, sí que vivimos entornos moito máis favorecedores, moito máis inclusivos, onde a lingua galega estaba moito máis presente. Sí, pois eu, por sorte, fun a nena criada íntegramente en galego, mais no momento no que eu entrei á escola con 3 anos, pois as lembranzas que teño son pois de burlas do resto de compañeros e compañeiras, de que esa nena non sabía falar. Realmente eu sentíame perdida porque nin atopaba ese apoio nos iguais, pero que tampouco atopaba nos docentes. Se ti lle falas galego aos teus docentes, pero eles che contestan en castelán, ti realmente acabas tendo unha imaxe da lingua de, vale, aquí teño que falar esta lingua e a miña lingua pois xa deixo para casa.
con miña nai e con meu pai. Ese sentimento de pertenza ao grupo do que falaba Rita aínda se acentúa máis a partir dos 12 anos, de cara a cando comezas a preadolescencia ou a adolescencia. Aí aínda queres pertencer dunha maneira máis óptima, sentirte máis acollida polo grupo, entón o galego desaparece completamente da vida social dos rapaces e rapazas. Podoche dicir que coñezo nenos e nenas pequenas que non saben dicir unha, perderon ese NH noso, esa non lle sae natural. Entón a situación é esta. Teño os datos por aquí e volvo xa contigo, Rita. Comentaba un artigo xa do 2019, é dicir, antes da pandemia, que apenas o 18% dos nenos aprenden a falar en galego e menos do 10% das escolas infantís das cidades usan maioritariamente a lingua galega. Despois de 13 anos de decreto do plurilingüismo e dunha situación na que non se ve por ningún lado cuestións que favorezan ese crecemento do galego nos nenos, nos rapaces, contanos un poquinho como é a túa preocupación, como ves a situación deste decreto, como analizas como nai? Bueno, o decreto do plurilingüismo foi un pouco o xerme das escolas semente, non? Os datos están aí, está claro que estamos perdendo unha cualidade que temos de ser bilingües e estamos convertémonos en monolingües, o cal contaslle a unha persoa de fora e di, pero vos estades un pouco mal, porque non ten moito sentido isto. De todas maneiras, a escola semente é unha escola plurilingüe e ama todas as linguas, pretende que os nenos sean plurilingües, pero galegofalantes. A raíz do que comentas, vamos escoitar brevemente unha intervención moi interesante dun compañeiro noso, un historiador, un educador no País Vasco, chamase Ibai. Escoitado un poquinho que nos conta en comparación un pouco co que estamos comentando da inmersión lingüística, como funciona tamén o modelo das ikastolas en Euskadi. Epa, egunon. Pues en el País Vasco tenemos 3 modelos lingüísticos: el modelo A, que es todo en castellano y euskera como asignatura; el modelo B, que es mitad y mitad; y luego el modelo D, que es todo en euskera con castellano como asignatura. Eso en la comunidad autónoma vasca. El modelo D es el mayoritario en esta comunidad, entre los alumnos, y se puede estudiar en la pública, en algunas escuelas religiosas y también en las ikastolas. Las ikastolas son escuelas cooperativas creadas por padres y madres a finales de la dictadura franquista para que sus hijos e hijas pudiesen estudiar en euskera. Luego en Navarra está dividida en 3 zonas. La zona norte es la vascófona, luego está la mixta, que es la zona de Pamplona, y luego está el sur, que es zona no vascófona. En el sur, en la pública, no se puede estudiar en euskera. De hecho, no se puede estudiar ni el euskera como asignatura, creo. La única manera de estudiar en euskera en el sur de Navarra son las ikastolas. Y luego, en la parte norte del País Vasco, en la zona de Francia, la única manera de estudiar en euskera son las ikastolas. En algunas escuelas públicas sí que hay un modelo que digamos que es mitad y mitad en francés y mitad en euskera, pero solo en euskera en las ikastolas. Y bueno, se está viendo que hoy en día el único modelo que consigue euskalunizar a los alumnos es el modelo D, porque el modelo A y el modelo A sobre todo no consigue que los alumnos aprendan euskera. El modelo B también tiene muchos límites. Y es el modelo D el único que consigue que el alumno pues sepa euskera. Es verdad que el modelo D también tiene límites, sobre todo en las zonas donde el euskera no es un idioma diario. En las ciudades donde no se habla euskera todos los días, en la calle, digamos, ahí los alumnos sí que consiguen unas competencias pasivas del idioma, es decir, son capaces de entenderlo perfectamente y de tener una conversación mínima, básica, pero es verdad que no consiguen un nivel avanzado. Es normal porque al final, como hoy en día el entorno, las series, la música que escuchan, las películas, todo es en castellano,
pues es normal que solo la escuela no consiga que estos alumnos tengan un nivel avanzado de euskera. De todas formas, el nivel más avanzado lo consiguen en el modelo D, sin duda. Y ahora mismo hay un debate en el Parlamento Vasco y bueno, también en la sociedad, porque se va a aprobar la Ley de Educación de la Comunidad Autónoma Vasca y en principio se habló de superar los modelos lingüísticos, pero al final ahora mismo el PSOE ha empezado a decir que los modelos no se pueden tocar. El PNV parece que se ha acercado a esas posiciones porque al final son coalición de gobierno. Y Bildu ha dicho, Bildu ha dicho que bueno, que si se mantienen los modelos, pues no va a apoyar la nueva ley de educación. Entonces parece que la ley de educación se va a aprobar manteniendo los modelos lingüísticos con los votos del PNV y el PSOE. Aquí seguimos, imos escoitar agora tamén en relación co que vimos comentando, modelo lingüístico, inmersión lingüística, a experiencia desde Cataluña, un compañero que se chama Paul, leva xa uns aniños en Galiza e intentou facernos, bueno, pues un pequeno resumo de como funcionan as escolas Bressol en Cataluña, o modelo de inmersión lingüística tan afamado, tan cuestionado moitas veces, o modelo catalán. El, a súa maneira, cun máis que aceptable galego, contanos o seguinte. A mí pareceme que a escola xoga un papel moi importante para a defensa e protección do idioma, neste caso do catalán, e eu vexo que en Cataluña se cadra dúas realidades, unha para a xente que, como eu, vivimos en zonas onde maiormente falase catalán, entón, no día a día, na casa, na escola. Entón, nesta situación, o importante da escola é o de darnos a oportunidade de estudar na nosa lingua, de aprender a falarla e escribirla correctamente. E despois está a outra realidade que nas zonas onde xeralmente non se fala tanto catalán, onde pues, na área de Barcelona e a provincia, sí, sobre todo de Barcelona, que pode ser que a xente non teña ese acceso ao catalán no cotidiano, no día a día, pero sí que aí a escola xoga un papel tamén moi importante de dar a oportunidade de aprendelo tamén, de utilizalo, entón, así tamén ter as mesmas oportunidades que o resto. A miña experiencia, claro, no meu caso foi de normalidade total, ¿no? Pois o catalán era o idioma de todo, ¿no? De casa, de escola, de estudar, de xogar, de sair cos amigos, así. Tamén sei que, bueno, non coñezo de primeira mano, pero que tamén a escola en catalán ten os seus retos, ¿no? E que, por exemplo, falando con amigos que son profesionais da educación, profesores de catalán precisamente, dime que, bueno, hai zonas en que o catalán se fala pouco e que a lingua catalana para algúns dos alumnos é como se fora unha lingua estranxera, ¿no? Entón, entendo que, bueno, por un lado, pois ver a parte positiva de que o catalán seguese ensinando e que dase a oportunidade a xente de aprendelo. Tamén é verdade que só co catalán na escola non é suficiente, non? Si despois a lingua que se utiliza para o resto da vida é outra, é complicado que o catalán poida, sobre todo para esta xente, ser unha lingua de uso habitual. Ben, aquí seguimos conversando con Rita Cid e con Lucía González sobre a cuestión da lingua, a cuestión da educación infantil, a cuestión un pouco de que facer, cara onde tirar, que futuro queremos, si queremos un futuro en Galiza e en galego.
Comentábamos hai nada, hai uns minutiños, a cuestión da inmersión. Comentaba Rita que hai moitas linguas, é dicir, Galicia pervive moitas linguas, evidentemente hai dúas que son oficiais e hai unha que é a lingua propia. Hai moitas maneiras de ver esta cuestión e tamén hai, semente creia todas as linguas, efectivamente, e hai dous galegos, ou digamos que unha versión dentro da gran polémica, non? O gran punto, ou a versión ERRAG, a versión xunta, ese galego que nos ensinaron a nós neses anos 90, a versión oficial, e despois unha versión reintegrada, que tamén está por riba da mesa, xa sabedes, os que nos estades escoitando, a variante de galego españolizado, como diría Carballo Calero, por un lado, e a versión galego lusa, por outro lado, que tamén comentaba Calero, ya que, un pouco defende semente. Si mañá chega calquera persoa, Rita, Lucía, e me pregunta que narices é ese galego que aprende o meu rapaz na escola, ese galego medio luso, que lle dicimos? Decimoslle, pois que, para empezar, semente prevé a aprendizaxe das dúas normativas, vale? Pero sí que se ve tamén ese galego reintegrado e pois eu vexo como unha amplitude, non? Unha amplitude de vocabulario, non? Unha amplitude de miras, un achegamento, non? A toda a zona lusófona, que creo que é pois super positivo para unha crianza, non? Ter esa amplitude aberta, non? Lucía, o debate levanos por riba da mesa. Existe vida para o galego sen o portugués? É dicir, como pode axudarnos o portugués nese plurilingüismo que buscamos? Realmente, pois son dúas linguas irmás, coas que podes chegar a calquera parte do mundo prácticamente. Moitas veces a xente céntrase en para que aprender unha lingua se non che vai valer para. Primeiro, estamos catalogando a cultura en función da súa utilidade mercantilista, co cal xa imos mal por aí. E segundo, realmente ti co galego e co portugués pois podes chegar a moitas partes do mundo, ten moito máis parecido con outras linguas como pode ser o francés, hai zonas incluso no Estado español nas que perduran vertentes que veñen do galego, como pode ser nunha zoniña que hai de Extremadura, que non me acorda agora o nome. Pois esta coexistencia do galego pois que hai agora normativo, podemos chamarlle, e do galego reintegrado, o único que pode ofrecer ás crianzas para min é riqueza cultural e lingüística, e desta maneira pois tamén así achegarnos a esa interculturalidade. Realmente, cantas máis linguas e cantas máis versións culturais tes ti na túa cabeza, mellor podes comprender e, sobre todo, respetar, que neste tempo fai bastante falla, o resto de culturas. Entón, para min, non é só unha validez de poder viaxar ou de poder comunicarte, que tamén, senón ese pensamento intercultural, esas miras que te poden levar, pois, prácticamente o resto do mundo. Comentábamos tamén, comezando o programa, a situación de Semente Ourense. Parece que está a cuestión a puntiño de arrincar. Parece que é curioso, non? Porque tendo moitos máis galegofalantes que se cadran noutras cidades, como Vigo ou Ferrol, nesas outras cidades sí que hai semente desde hai uns cantos anos. A que pensades que é debido esta situación, Rita? Pois, Semente Ourense houve unha tentativa en 2016 que aí quedou e en 2021 pois eu e outras familias pois intentamos rescatar esta idea. En Ourense, teño as miñas teorías, non? Unha teoría de que falta cultura militante a nivel social en xeral, non? Tamén non é o mesmo agora que fai 10 anos, porque agora a educación é gratuita. Tanto en educación infantil como todos os colexios, prácticamente todos están concertados, polo tanto son gratuitos. Entonces non é o mesmo que ti teñas que elexir que colexio pago que todos son de balde, non? E logo tamén un problema que temos en Ourense, que hai moi pouca poboación e moi pouca natalidade, polo tanto faltan nenos, non?
E despois o tema da conciliación familiar, que a conciliación familiar, pois, aínda hai moito que facer en todos os sitios, pero en Ourense, con empresas pequenas, con un sitio moi atomizado, pois aínda se cadra máis complicado, e a veces pois tes que elexir por a logística máis que por o que ti realmente queres. Entón, bueno, pois quizáis esas poden ser un pouco as razóns polas que en Ourense aínda non, pero Vemos, Lucía, que Rita e outras moitas nais e pais están, se non convencidas e convencidos prácticamente, atentos á iniciativa Semente, moi concienciados. Que lle decimos a uns pais que non estean tan concienciados vente a Semente? Por qué? Porque é un espazo que, alén de non estar con esas ratios masificadoras que hai agora mesmo na educación pública, en a que ti como mestra podes atender de maneira máis individualizada a cada crianza, alén diso é un espazo no que se segue o ritmo evolutivo en contacto coa natureza, ti non tiras tanto de fichas impresas coas que realmente as crianzas non aprenden. As crianzas nos primeiros anos da súa vida aprenden a través dos seus sentidos, co tridimensional, co tocar, co ulir, co vivir experiencias. Entón, nos demais centros hai demasiada masificación deses libros de texto, de editoriais, desas fichas impresas. Aquí non, aquí aprenden tocando, comunicándose entre elas na lingua propia, porque aparte iso, pois para unha familia supoño que será o primordial, que nun entorno no que estamos cunha infancia tan desgaleguizada progresivamente por culpa desta iniciativa, deste decreto que trouxo estas consecuencias, pois tamén se respetan os ritmos e non se utiliza tanto ese papel impreso que tanta experiencia lle resta aos nenos e nenas. Ademais, tense unha organización completamente horizontal, onde eles e elas como pais e nais tamén poden decidir o que queren ou o que non queren para os seus fillos e fillas. Entón realmente penso que esa horizontalidade, o centralismo da lingua e aprender a través da manipulación e a experiencia viva, penso que pode ser o máis importante para unha familia. Tamén me comentastes algunha cousiña sobre o proxecto Sementiñas. Non sei se nos podedes adiantar algún detalle de en que consiste Sementiñas. Sí, Sementiñas, pois para min é un dos meus proxectos preferidos, non? Porque é unha tribu para as nais, non? É ese espazo donde as nais e os bebés de 0 a 2, pois teñen un espazo pois para falar, para coñecerse, e é pois como un paso orgánico da escola, non? É un lugar onde os bebés xa coñecen o espazo, moitas veces xa coñecen as educadoras, coñécense entre eles, teñen... E, pois, cando empezan a escola, pois, non existe a famosa adaptación, porque xa están adaptados, ou sea, xa é o seu lugar, non? E as familias, pois, están seguras porque xa saben onde están. Entón, pois, pareceme un proxecto moi bonito. En Ourense está indo moi ben, estánse chegando moitas nais, falaron de cada semana ou cada 15 días hai reunión que se anuncia nas redes sociais, e pois cada semana hai unha temática. Pois unha temática, un día falaron de calzado, outra semana falaron pois de que problemáticas se atopaban nese momento, pois de diversas cousas, e creo que é un proxecto moi bonito e que vai a dar moitos froitos. Non me resisto nin siquiera a escoitar a un coñecido teu, o teu fillo, non vamos dicir o nome pola protección de datos, pero parece que temos algún audio del, a ver que nos conta. ¡Está haciendo la charra! Que simpático, Moi ben, estamos xa acabando ca primeira parte deste novo Galiportus. Imos ir agora ca chamada telefónica a un camarada que nos vai atender, un tal Sechu Sende, que non é pouca cousa, agora o presentamos, dende Compostela. Deixamos vos de momento cun tema, un tema, xogos cantados, de iniciativa Semente, chámase O Galo que Canta. Disfrutádeo. Burro cornea, i, o,
galo que canta corococo, pito que pilla piripipi, moza bonita saia daqui. Burro cornea i-i-o, galo que canta corococo, pito que pilla piripipi, moza bonita saia daqui. Burro cornea i-i-o, galo que canta corococo, pito que pilla piripipi, moza bonita saia daqui. Burro cornea i-i-o, galo que canta corococo, pito que pilla piripipi, moza bonita saia daqui. Moi ben, seguimos aquí no Galiportus, no voso podcast, no voso programa galaico portugués voz a voz. Temos connosco hoxe relativo, xa sabedes, esta temática tan interesante, educación, falando de semente. Temos connosco a Sechu Sende dende Compostela, poeta, narrador, sociolingüista, activista da GAL, moitas cousas, non, Sechu? Moi boas tardes. Algunha máis, ciclista, papá, profesor, nada, aquí estamos, regueifeiro tamén, que non falte iso. O de papá non é cousa pequena, non? Onde tes as fillas ou os fillos escolarizados? Comentáronme por aí un chivatazo. Pois mira, Estrela xa está no instituto, estivo na Semente de Compostela, e Maré, pois está en sexto de primario, aquí tamén na Semente de Compostela, é unha das rapazas que comezou a súa escolaridade na Semente e vai na acabar na Semente pois, o ano que ven xa entra no liceo. Estamos aquí con Rita Sechu, nai tamén moi interesada na cuestión semente. Estamos con Lucía, mestra, educadora, unha das candidatas, unha das elixidas para comezar xa, para tirar para diante con Semente Ourense. Dende a experiencia de Semente Compostela, ilústranos un pouco a túa experiencia, a experiencia da cooperativa, como ven funcionando Semente. Pois, mirade, hai 11 anos, desde a xentalla do Pichel, desde a asociación, o centro social, non, pois, convócase unha reunión. Entón vamos para ali, pois unha serie de activistas, de militantes así de defensa da lingua, de Compostela, e a proposta que hai encima da mesa é votar a abrir unha escola nacional galega, unha escola autoxestionada, como podedes imaginar, pois abrimos moito os ollos, abrimos moita a boca, collemos aire e dicimos, pois veña, para adiante, e se o conseguimos é porque detrás hai un pobo, detrás hai unha sociedade que apoia que haxa unha escola galega en galego, cunha serie de valores sociais que nós pensamos que son os máis necesarios, os máis urxentes para mudar a trayectoria que estaba tendo, non? Pois o que era a referencia do ensino, non, na Galiza. Entón, para a xente que estades aí en Ourense, traballando moito, loitando por abrir unha semente, non, que saibades que toda esa tensión, esa inseguridade, ese temor que ás veces temos de que os proxectos non van sair adiante, pois realmente comezan a moverse no momento en que se comezan a reproducir, a multiplicar as forzas e as enerxías. Nos comezamos con 3 crianzas o primeiro ano, con 2 ou 3 crianzas o primeiro ano, e 2 persoas educadoras, non? Non sabíamos se iso ia ser, se ia ter continuidade, se ia ser posible, non? Entón, realmente, cando vimos que ao ano seguinte eran 7 crianzas, e que ao terceiro ano xa estábamos perto das 20, comezamos a ver que aquilo pois non era só o soño de 4 idealistas ou de 4 radicais ou de xente que non tiña os pés no chan, non? Senón que estaba a ser
pois o comezo dunha mudanza social, non? E iso foi o que nos deu máis forzas, saber que era necesario, porque había máis xente que consideraba necesario, non? Tivemos moito apoio de moita xente de Galiza, de Euskal Herria, de Cataluña, non? Mais, sobre todo, o que a min persoalmente, non, agora que son pai da semente, non, e que no seu momento pois tiven todos eses temores, pois a min o que me axudoume a semente foi a confiar en nos mesmos, nas nosas forzas, nas nosas enerxías, e saber que podemos facer cousas moi grandes, como construir escolas propias, galegas, se nos xuntamos e se compartimos ese soño, non? E sobre todo ese traballo diario, non? Que é un traballo diario que pode ser derrubar unha parede e construir outra, pode ser limpar, pode ser organizar un magosto, tantas outras cousas, non? Cuestión económica, Sechu, en que consiste a achega dos socios, por un lado, e por outro lado, digo evidentemente, temo que, irónicamente, supoño que unha alternativa, unha proposta como Semente en Galiza de galeguizar os rapaces, os nenos, as crianzas, contará con axudas públicas sin ningún problema, non? Pois, mirade, basicamente, o espírito da Semente é facémolo nós mesmos. Nós mesmas somos quen de levar isto adiante tamén economicamente, non? Si que estamos nun país afeito a que haxa unha participación, unha militancia de enerxía nos proxectos de entusiasmo, mais naturalmente tamén desde o principio pois tiñamos claro que tiña que haber tamén unha dimensión económica, non? E por iso pois foi tan importante comezar a facer actividades de autoxestión, desde organizar concertos, organizar comidas, facer camisolas e vendelas, publicar libros, e todo ese tipo de iniciativas máis ortodoxas, non, do que é a militancia. A Semente, claro, a Semente é un proxecto que non ten ánimo de lucro, mais ten un profesorado de moita cualidade, ten unhas instalacións, ten luz, auga, e iso todo hai que pagalo, non? E o certo é que sí, a Semente é unha escola que se autoxestiona, se autofinancia cos achegas das socias colaboradoras, e aí socias colaboradoras pois pode ser calquera persoa, eu coñezo xente que achega 5 euros ao mes, tamén coñezo xente que en algún momento pois chegou a poñer 50, e logo en momentos especiais xente que puxo máis diñeiro, non, xente que puido, non? Esas achegas pois revirten no propio proxecto, non? Despois, a Semente é un proxecto escolar que nós chamamos ou queremos denominarnos comunitario. Saímos un pouco desa controversia entre o público e o privado, porque a Semente non é unha escola privada. A Semente é unha escola que está na categoría das escolas do movemento Sen Terra en Brasil, ou nas Icastolas cando comezaron nos anos 70 contra o franquismo, ou na propia idea de autoxestión pois dun sindicato ou dun equipo de fútbol, non, no sentido de que non ten ánimo de lucro, non? É como unha asociación que realmente ten como prioridade pois manter un ensino de calidade, non? Ter un corpo profesional, non? De docentes e outros gastos, non? Que ten o propio proxecto, máis que sexa compartido. E a xente que ten as crianzas que queren entrar na Semente, pois a vontade da Semente que o aspecto económico non sexa un problema, non? De feito, pois a xente paga segundo a súa renda e logo pois hai unha serie de oportunidade de xente que pode pagar en vez de con diñeiro, pois con traballo, con tempo, non? E de outro xeito, non? Eu acórdome, pois cando comezaba a Semente de termos feito algún inquérito entre as familias, é o certo que na Semente daquela, e seguramente hoxe tamén, pois había un índice de pais e de nais desempregadas,
iso tamén é un esforzo, non? Saber que na Galiza, para termos un ensino en galego, pois teñamos que recurrir ao activismo, á autoxestión, ao esforzo económico para evitar que os nosos fillos e fillas se castelanicen, non? Pois dá a idea, non, do inxente traballo que hai detrás dun proxecto como a semente, non? Porque iso sí que é o que máis a aprendizaxe, non? O que comentaba antes, que a semente foi un proxecto que a nos ensinou a creer en nos mesmos e en nos mesmas, máis porque había unha sociedade detrás, hai un pobo por detrás que considera necesario isto, non? Para nós en Compostela, pois foi un momento moi importante cando, chegado o momento, hai 3 anos, pois tiñamos 2 escolas de infantil en 2 edificios diferentes e unha escola de primario noutro edificio, e lanzámonos a concentrar esas 3 escolas pois nunha para primario e para infantil única, non? E foi cando lanzamos o proxecto MOAS. O certo que todo o país e parte do estranxeiro, non, pois colaborou con cartos para que ese proxecto fose adiante. Foron moitos cartos e o certo que hoxe termos en Compostela pois 90 crianzas educándose en galego fora da violencia, dos prexuizos lingüísticos, polo menos dentro da escola, sen contacto pois coa religión, cunha educación baseada pois na transformación social que ten como eixos pois o feminismo, a ecoloxía, o que é o coñecemento do propio medio, da contorna, e moitas cousas máis, pois é algo que lle debemos a toda a xente, non? Secho, mira unha cousiña, temos por aquí falabas dun pobo que temos aí detrás. Aquí temos 2 compañeras tamén diante querendo intervir. Tes ao aparato a Rita e a Lucía que queren comentar xa. Moi ben. Secho, que tal? Encantada de falar contigo. Pois, falando que che comentou Germán o tema económico, eu tamén fiquei sorprendida cando vin que o tema económico non era realmente o maior problema, non? Que moita xente estaba disposta a poñer diñeiro para a semente. De feito, nos fixemos un crowdfunding e conseguimos o diñeiro para facer as obras sin moito problema, non? Incluso xente sen crianzas, non? Que acredita no proxecto. Sí. Entón, pois sí, eso dá folgos e dá moita ilusión. Sí. Aí tal vez nós, por exemplo, o que botamos en falta, non? É que a maioría da xente que estamos traballando na semente Compostela somos pais e nais, así que nos faltan activistas, non? Con outros tempos, non? En ese sentido sí que pois sí que é importante ter unha rede de colaboración popular, non? Que porque moitas veces nós, os pais e nais, pois temos outro, pois conciliar é máis complicado, non? Mais sí, é dicir, xa vos só tedes que propoñérvolo, creo. Vos aí que tal? Como estades en Ourense agora? Pois o que estaba comentando un pouco, pois vai arrancar en xaneiro, por fin, parcialmente, pero arrancará. Fixemos, o ano pasado tivemos todo o ano un obradoiro de música tradicional, onde nos reuníamos semanalmente. Bueno, pois era un espazo, non? De onde as crianzas e as familias podíamos xuntarnos e facer rede, non? Este ano tamén estamos aí a punto de lanzar algún obradoiro semanal e algunhas actividades puntuales, e tivemos un par de festivales o último 7 de outubro con teatro, música, pois que tiveron moito suceso e vamos aí fendo cousiñas pouco a pouco.
Sí, Lucía. Hola, Sechu, son Lucía, encantada. Bueno, pois eu comentarche un pouquiño con respecto pois ao local, que tiñades que velo porque realmente está precioso. Fixeron unha obra de carpintaría cunha serie de, bueno, unha rampiña para que brinquen as crianzas e unha serie de caixos. Bueno, está precioso. Teríades que, bueno, seguramente se cadra aí algunha fotiño por aí para que poidades ver. Xa me contaron que sí, que é impresionante. Sí. É que entón, está precioso, único, pois nada, pois o típico de arranxar un pouquiño o aquecemento, algún o da luz natural, así darlle un pouquiño máis de luz, pero polo resto sí, tiñades que velo porque realmente o local eu penso que se o viran máis familias sí que se animarían a levar aí as crianzas porque realmente está moi ben. Sí que che quería preguntar con respecto á Semente Compostela o que é o voso local, o voso edificio co que comezastes, un pouquiño o contexto no que estaba inmerso, se era unha zona así un pouquiño máis de aldea, se estaba máis inxerido na cidade, para que contes así un pouquiño as posibilidades que había con ese primeiro local. Sí, pois mira, nós abrimos un local aproveitando as instalación dunha escola infantil que pechara, non? E estaba pois no bairro pois de Vistalegre, en Compostela, bastante céntrico, polo tanto, non? Dicíache que era un local que, ademais de estar aí pois bastante céntrico, tiña a parte de atrás aberta cara ao río Sarela. Entón, claro, era impresionante porque tiña unha horta onde pois plantaban de todo, onde todos os días, pois como se fai en casi todas as sementes, non? Pois a rapazada está moi en contacto ca natureza, saen afora aínda que chova, e nese sentido, pois sí que tamén comezaron vindo algún rapaces e rapazas no segundo, no terceiro, no cuarto ano do propio bairro, non? Que esa foi unha das cousas que tamén que máis nos impresionou, non? Porque de algún xeito, cando comeza un proxecto así, parece que comeza un proxecto super ideoloxizado de 4 extremistas galeguistas ou así, non? Desde o punto de vista así dos tópicos e dos estereótipos, máis enseguida comezamos a ver que o modelo da Semente tamén era moi valorado polo proxecto educativo. Nós, desde o principio, e vos tamén, entendemos como pais e nais, ou como xente que queremos transformar este país, que unha escola, ademais de estar en galego, pois ten que ter calidade, non? Entón, aí o modelo pedagóxico sí que foi moi importante. E para o modelo pedagóxico tamén sempre foi unha exixencia que o local pois reunise unhas condicións sobre todo de vinculación co propio entorno, é dicir, co propio bairro, agora que estamos nunha aldea, ca propia aldea, e despois ca natureza, non? E aí, nese sentido, pois sí que foi moi importante isto, non? A parte, despois, supoño que como a vos, pois sí que hai pois unha rede, non, de colaboradoras que xente que pois do mundo da arquitectura, pois do mundo da pedagogía, non, que a hora de construir ese espazo, pois realmente o fai desde un punto de vista científico, non? É dicir, todo está moi pensado para que as crianzas se sintan cómodas, estean en contacto pois cunha serie de valores, cunha vida o máis orgánica posible, non? Sechu, quédanos 30 segundiños, falabas do proxecto MOAS, penso que tamén hai por aí un premio interesante dentro do proxecto educativo Semente, o premio 1000 Primaveras, coméntanos brevemente. Pois mira, o premio 1000 Primaveras é un premio que se lle concedeu a Semente pois pola súa defensa da lingua, non? A todas as sementes como proxecto nacional que realmente pois recoñece este traballo activista, un traballo do día a día, o traballo de moita xente que, como estades vendo en Ourense, colabora máis desde fora do propio proxecto, máis con moitísima ilusión e sabendo que está axudando a transformar o mundo, e, ao mesmo tempo, para aquelas activistas, docentes, pais e nais, que están aí loitando por
por mudar este sistema, non? Defendendo que o modelo da inmersión lingüística e do mantemento da lingua pois é o modelo que precisa este país para todas as crianzas, non? Por iso, a Semente é un proxecto que ten vontade de ser universal, é dicir, na Galiza precisamos que o modelo de inmersión lingüística de mantemento, que un modelo no que as crianzas se atopan a si mesmas, se encontran no camiño da felicidade, non? Cunha educación para a liberdade, con un punto de vista crítico, non? En galego, non? Pois é fundamental, non? E por iso, pois, a Semente como moitísima xente, pois estamos aí loitando por que xa 1000 primaveras máis, non? Sechum por 1000 primaveras máis, bravo pola loita, unha aperta moi grande, graciñas por nos atenderes. Moi boa tarde. Boa tarde e vémonos por Ourense, a ver se non tardamos moito en ir por aí. Vale. Vémonos, gracias. Un abrazo unha aperta, ata logo. Abrazo forte. Moi ben, ata aquí a nosa conversa con Sechu. Interesantísimo o proxecto Semente en Compostela, o inicio de todo, do que esperemos sexa moitas máis sementes e sementiñas. Imos ir xa rematando coas nosas conclusións aquí no estudio de Radio Llarid neste Galiportus de hoxe. Bueno, venme a cabeza Rita Lucía, un pouco como debemos enfrentar un escenario galegófobo e lusófobo para o futuro. Refírome porque, desgraciadamente, aínda que non sexa, penso eu, maioría, hai moita xente que non está disposta a asumir as cuestións que estamos poñendo por riba da mesa, esa predominancia ou esa insistencia en querer que os nosos fillos se eduquen en galego. Como afrontar ese panorama? Bueno, eu penso que dá vertixe, non? E está un pouco fora do noso control, mas penso que transmitindo con amor e con ilusión, pois habémolo conseguir. Eu penso que iso con forza e determinación realmente nas miñas interaccións con crianzas que falan habitualmente en castelán, falándolles en galego, ti notas como aos 5 minutos elas xa están metidas. Xa queren, hai algo dentro delas que tira, que máis pode tirar dun mesmo que a propia identidade, por moito que ya queiran pois botar a perder. Non sei se tendes algunha conclusión, pídovos un desexo ou algo bonito que queirades para vos e para os vosos. Pois longa vida a Semente, sobre todo a Semente Ourense, e longa vida a Galiportus tamén. Exactamente, coincido. Ben, pois moitas grazas. Aquí vamos ir rematando o programa de hoxe. Recórdovos que Galiportus podelo escoitar en iVoox, en Pod Galego, en Google Podcast, que en breve parece que vai mudar para YouTube Music, xa vos comentaremos. Xa estamos en Twitter e en Facebook, brevemente estaremos tamén en Instagram porque xa me puxeron a etiqueta de boomer. Como non, en Radio Llarid 107.2, moitas grazas a Carlos, asistente técnico. Hoxe temos a Gusi tamén, para que todo funcione de maravilla na vosa radio favorita. Tendes tamén o voso mail a disposición, galiportuspodcast@gmail.com, para a calquera temática de interese galaico-portugués que queirades propoñer e que poidamos relevar a cabo. Deixámosvos, como non hoxe, co tema de SES, Semente de Vencer. Graciñas, ata logo. Terra, medran en flores rosadas.
chego eu a ver. E que importa, meu ben, que morramos se deixamos semente de vencer. Vai o paxar o seu niño, eu vou te ocupalo vai. Pero o paxariño sabe sempre quen é súa nai. E a noite longa é tan dura que a saudade se instala. Pero que non pense a lúa e o sol non ven pra botala. E que importa, meu ben, que importa se non o chego eu a ver. E que importa, meu ben, que morramos se deixamos semente de vencer. E que importa, meu ben, que importa se non o chego eu a ver. E que importa que morramos se deixamos semente de vencer. E que importa